o regresivo, patriarcal e anticonstitucional. A lei supón un grave recorte dos dereitos da muller, situándoa de novo en labores de nai e coidadora, de nenos e nenas, adolescentes, persoas discapacitadas, dependentes e maiores, establecendo a maternidade como rol vital e controlando desta maneira a súa vida afectiva e sexual. A Xunta, alegando motivos económicos, evitou progresar no desenvolvemento de leis e decretos como a Lei Galega para a Igualdade de Homes e Mulleres, a Lei Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero, a Lei de Servicios Sociais de Galicia, a Lei de Traballo en Igualdade das Mulleres de Galicia, ou o decreto polo que se regula o procedimento para o recoñecemento da situación de dependencia, que xa recollen medidas concretas de apoio á familia, a atención de mulleres en situación de exclusión, de socialización de escalas familiares, de permitir compatibilizar vida familiar e laboral. A nova lei recoñece o dereito á vida do fillo ou filla concebidos e non natos, o que non se asusta a dereito. As mulleres somos donas do noso corpo e debemos ter a facultade de decidir se queremos ou non ser nais e poder recorrer a métodos para evitar ou interromper a concepción aceptados pola lei, anticonceptivos, pílula poscoital ou aborto. Co pretexto dun problema demográfico, envíase de novo a muller ao ámbito doméstico, co que esta lei conseguiría, eso sí, unha mellora na taxa de desemprego global, retirando as mulleres do mercado laboral e un aforro en todos os servicios necesarios para que a decisión de ser ou non nai sexa unha opción real e non un suicidio laboral. É importante coñecer tamén que medidas económicas como esta, que supón a reducción do gasto público, tenden a afectar desproporcionadamente ás mulleres, principalmente as de menos recursos, aumentando a desigualdade entre homes e mulleres. A feminización da pobreza fai que as mulleres teñan menos acceso aos recursos económicos e laborais que permiten a compra de servicios, e o acceso das mulleres en idade reproductiva á saúde implicaría cotas económicas máis altas. A pesar de que a historia oficial tende a presentar os avances sociais conseguidos polas mulleres como a consecuencia dun progreso que camiña por si só, onde o movemento feminista non influiu, a realidade é que foi a loita de moitas mulleres a que nos permite gozar hoxe de dereitos que nun pasado moi próximo eran nos negados. De embargantes, as mulleres permanecemos aínda pouco representadas nas estructuras de poder que definen prioridades e asignan recursos, polo que as nosas necesidades rara vez chegan a considerarse prioritarias. Por todo isto, solicitamos o teu apoio na difusión deste manifesto. Queremos mostrar o noso desacordo con esta lei e solicitar a súa retirada, en defensa da igualdade, non a lei de familia.